Comezamos a xenda escola. Comezamos as novas destes últimos días. Rematamos xaneiro e con el festexamos o Día da Paz. Chegou febreiro e con el o Entroido. Este ano, o Día da Paz, creamos un supermural no que todas as clases participaron, aportaron os seus traballos. Ademais, como cada ano dedicámoslle a unha personalidade destacada, este ano foi Malala. Cristian vai falar un pouco dela. Malala Yousafzai naceu o 12 de xullo de 1997 na cidade de Lahore, Pakistán. O 4 de outubro de 2012 foi vítima dun atentado dos talibanes. Subiron ao bus escolar onde estaba Malala e cun fusil dispararonlle no cráneo. Rematamos a festa con moita música e baile, o baile da paz. O Entroido foi unha semana divertida na que o Meco nos foi dando instruccións de que prendas traer cada día. E ao final, todos e todas viñemos de 2011 comendo las piratas, desfilando polas rúas de Contorna e finalmente queimamos o Meco. E a ritmo de Cando a Milano entonamos a letra da cantiga deste ano. Eu son Carmilón, durma todo día. Carmilona, durma a noite toda. Meco da paz.
saraiva, xuvia e moito frío, pois sí, estamos aínda en inverno. O venres, o anticiclón das Azores chegará a Galicia ata as últimas horas do día. Chegando a noutiña pode haber algunhas xuvias. O fin de semana a situación estará a cabalo do anticiclón das Azores e unha fronte situada sobre a Islandia. Por iso teremos oraballos e chuvias febles Isto é todo por esta semana. Vemos aquí en Teruel. Auriño.